A primeira vez que oí falar desta obra e da autora foi con Lara Domínguez, unha amiga que é traductora e tamén intérprete, que me comentou que David, ou que sería despois o traductor da obra, tiña este proxecto entre mans. Gustoume, lino, pareceume que encaixaría moi ben coa liña que xa iniciáramos con un feminismo para o 99% e con dúbidas reais de adolescentes sobre sexo. Propúsenlle o resto do equipo, tamén lles gustou e a partir de aí falamos con David, empezamos a analizar a viabilidade do proxecto e démoslle para adiante hasta a obra que temos agora nas mans. Desde que coñecín a obra de Liv Strömquist, hai 3 anos e pico, especialmente este libro pareceume unha obra moi potente, tanto polo seu formato como pola súa temática. Tive ocasión tamén de coñecer as traductoras checa e croata nun congreso en Estocolmo, onde houve un debate precisamente sobre a autora. E penso que en galego, o galego era un bo mercado para este formato que aínda non está moi representado. Máis cada dificultade de facer banda deseñada en galego, falaría a dificultade que supuxo para nós como primeira experiencia. O noso catálogo abrangue diferentes xéneros, desde álbum ilustrado infantil hasta ensaio divulgativo. Todos eles deben encaixar nalgúna das 5 liñas temáticas que temos definidas e que van en liña coa filosofía de 4 ventos como cooperativa de traballo asociado, por exemplo, a economía social, a ecoloxía e os dereitos humanos. Para este traballo en concreto, pues, tuvimos que aprender, obviamente, novas formas de traballar, tamén redefinir procesos. Por exemplo, tentamos pechar o texto o máis posible coas correccións antes de vertelo á maqueta, a fin de que despois na revisión de probas houvese os mínimos cambios posibles. Tamén na parte de negociación coa xente literaria xa non só tuvemos que negociar un texto, senón tamén unhas imaxes e uns arquivos. Pero en todo caso, o que sinalaría como principal traballo é o traballo de maquetación, neste caso obra da miña compañeira Alicia. Compreter en conta que a obra original é unha obra manuscrita, polo tanto, había moitas limitacións á hora de axustar eses espazos para os textos. A intención era que o galego estivese próximo á intención do original, ao suco original, onde si se ve unha retranca nórdica, que ademais é unha retranca con perspectiva de xénero, aínda que o sueco ás veces bote man dos recursos como pequenas frases ou incrustados en inglés. Problemas de traducción que se podrían ser resumir nas limitacións do espazo do propio formato, ando deseñada, nas moitas referencias bibliográficas que hai que consultar na documentación, logo tal vez pois, esa mestura de rexistros, a divulgación científica e o rexistro coloquial e sinxelo que ofrece tamén a obra. A min gustame falar da Fruta do Coñecemento como unha obra de ensaio gráfico. É unha obra moi documentada na que a autora inclúe, de feito, referencias bibliográficas nas propias viñetas. O que fai é un repaso ao longo da historia dos tabús sobre as representacións dos xenitais das mulleres e da súa sexualidade e, en particular, da vulva. Distinguiría 5 partes, unha primeira chea de humor, pero de sarcasmo, sobre todo, de ironía, donde unha relatora nos vai presentando pois, a súa lista deses grandes homes que se interesaron demais polo que se adoita a denominar órgano sexual feminino, aí xa temos no propio designación o sarcasmo. Según a segunda parte, na que fala sobre a representación da vulva, dos labios, da glande do clítoris e de todos os tabús, de alrededor destas partes do corpo, aínda que tamén pecha cun interesantísimo catálogo de representacións artísticas e relixiosas da vulva desde a Idade de Pedra hasta, por exemplo, a Idade Media. Segue outra parte na que fala do orgasmo, esa sería a terceira parte,
Unha cuarta parte, que quizáis é a máis, a que eu diría máis dramática e emotiva, na que pon en boca de Eva os testemunhos reais de mulleres que falan de experiencias de vergoña relacionadas pois co tamaño dos seus labios, coa menstruación. E pecha finalmente cunha parte dedicada xa especificamente á menstruación e á figura da Bela Dormente. O título Fruto do Coñecemento é fiel ao original sueco, Kunskapens frukt, e quería que a traducción galega fose autónoma e non subsidiaria de outras versións noutras linguas, como pode ser o froito prohibido, que para min ten unha connotación negativa, ou a orixe do mundo, como se traduciu en alemán ou francés, que é unha referencia a un cadro de Gustave Courbet.